enviamos os nosos mellores desexos de recuperación pronta. Están aquí os fillos, Rubén e Fuku, en representación da familia. Benvidos a este evento cultural organizado por OIM en colaboración coa Central Forque. Fai hoxe 151 anos e 24 días nacía en Santiago de Compostela Luis Taibo García, que fai hoxe 75 anos e 35 días morría na cidade de México despois dunha longa enfermidade que produció a inmunidade durante moitos anos. Atopámonos, pois, en datas moi próximas as dúas efemérides máis importantes da vida do persoeiro homenaxeado hoxe coa presentación do libro escrito por Alberto Cancela. Victoriano Taibo e o seu irmão Luis, varios anos maior, compartiron despois de seren personajes reconhecidos e valorados en gran parte do século XX, compartiron, dicía, o destino de desvaecerense da cultura galega durante un longo período. Funciona isto? Sí. De un longo período de tempo. O primeiro deles, poeta, narrador, conferenciante, articulista, filólogo, académico da lingua e mestre. O segundo, músico, compositor, intérprete, escritor, crítico, conferenciante, académico da lingua e médico. Ambos os dous gozaron dun amplio recoñecemento, como queda dito, no século XX, para logo caer no esquecemento e converterse prácticamente en descoñecidos para a xente, mesmo no mundo da cultura non especialista. No primeiro caso, o esquecemento non viña acompañado de falta de información, pois o mestre de Borgaráns tivo sempre o cuidado de conservar toda a que pasaba nas súas mans, recibida ou creada, e os seus herdeiros, nomeadamente a filla Gloria e o xenro Miguel, custodiaron o importante legado cultural, e non só iso, senón que o organizaron e incrementaron coas súas pescudas. Hoxe, grazas á amabilidade e confianza en nós deste matrimonio e os seus fillos, tan importante legado reside en depósito na sede do OIM, onde pode ser consultado por investigadores e interesados na obra de vida do persoeiro. Decía que a figura de Victoriano estaba desaparecida da memoria cultural, cando OIM, hai 17 anos, decide emprender o seu rescate e cancela o período de esquecemento ao que estivo sometido. Como mostra, mañá está programado un acto ao que estáis invitados no auditorio de Gondomar para facerlle entrega a Antón Nando Casas no galardón correspondente que o acredita como gañador da 16ª convocatoria do Premio de Poesía Victoriano Taibo e presentar o seu poemario que titulou Bosque, editado por Galaxia. No segundo caso, as circunstancias tan distintas que acompañaron a vida de Luis, acentuadas por unha longa enfermidade, fixeron que o esquecemento do persoeiro veña agravado pola escaseza de información. Non sei se a Central Forque procurou a colaboración do autor deste libro ou foi ao revés, pero o certo é que coa súa teimuda e trascendente investigación durante 15 anos, Alberto cancela o escuro período de desinformación sobre Luis e inaugura a súa recuperación para a nosa cultura. Como mostra, os dous concertos con música de Taibo que tiveron lugar en Santiago e a Coruña e este libro que hoxe presentamos, ateigado de datos sobre a historia do músico e médico, altamente valorado en ambas actividades, os seus éxitos musicais, a súa faceta literaria e a recuperación ainda incompleta das partituras das súas obras principais. Recuperación que supón unha importante boa nova para a cultura en xeral, para a cultura galega e, en particular, para a sobrinha, Gloria, herdeira da teima de Victoriano Taibo en recuperar tal legado, tal como nos comentou en diversas ocasións Miguel Rodríguez Roxán, nas moi frecuentes conversas coas que, ata o seu falecemento, nos facilitou o labor de recuperación da memoria do mestre.
Quero ser breve para cederlles a palabra aos que teñen que tratar os asuntos verdadeiramente importantes do persoeiro. O musicólogo Xavier Goba e o autor, tamén musicólogo Alberto Naceda. E centrarei só nalgúns detalles que relacionan os dous irmáns. Por exemplo, o seu regionalismo, que en vitoriano evolucionaría a nacionalismo. Compartían amizades comuns como Vilarconte, Castelao, Bebrís, Brañas, Ribalta, Cabeza de León e outros que participarían, ás veces dende concepcións ideolóxicas dispares, na creación dunha conciencia galeguista con diferentes frutos. Un deles, a creación das Irmandades da Fala da Coruña. Despois deste fito, Vitoriano tivo un papel preponderante na posta en funcionamento da de Santiago, onde, segundo o seu propio relato escrito, xurdiu a idea de pedirlle a Luís, por medio do irmán, unha composición para o poema de Brañas Deus Fratesco e Galaezie, que se convertiría así no himno oficial da Irmandade Santiaguesa. Compartían tamén unha alta consideración pola vida e obra de Rosalía de Castro, tratada en diversos momentos nos seus escritos. Ademais, Luís elixiu varios dos seus poemas para outras tantas composicións musicais e Victoriano fixo a protagonista do seu ingreso na Real Academia Galega pronunciando o discurso Rosalía de Castro, precursora da fala. Ambos os irmáns manexaban con soltura a pluma, aínda que non coa mesma intensidade, pois en Vitoriano constituía a súa actividade non profesional primordial. Se que así, Luís ten unha importante produción que abrangue diversos xéneros, entre os que hai mesmo algún exemplo de poesía ou novela, aínda que cultivou máis a miúdo os escritos sobre literatura galega, crítica musical ou divulgación médica. E ambos buscaban usar de vez en cando pseudónimos. Así, Vitoriano asinou algunhas veces como Víctor da Algaria e o irmán no outro extremo do mundo como Luís de la Algaria, coincidencia en homenaxear o fogar da infancia, pois, vivenda e negocio familiar, situábanse neste barrio de Santiago. Como contarán, supoño, os meus compañeros de mesa, as composicións musicais do noso homenaxeado estaban, en gran parte, inspiradas en obras literarias de autores galegos. Coñécense dúas que enxalzan sendo os poemas de Vitoriano. A primeira peza titúlase Voume, sobre o poema que o irmán titulou Canzón, e publicada en outubro de 1923 en Alfar, revista de Casa América, número 23, na página 36. Estaba dedicada a Álvaro Cebreiro, que dibuixara unha caricatura do mestre para o seu primeiro poemario, da Bella Roseira. Dicía así: no mar adorzado chuvisca luar, ondas peregrinas dos confíns do mar, agora chegaron e xa van marchar. No mar largacío entran de a chamar as voces das ondas e do luar. Voume, que hai moito que andar, e os lampos da lúa e as ondas do mar chegaron agora e vanse marchar. Podemos ver esta partitura na página 208 deste libro que hoxe presentamos. O poema non se publicou de novo en vida do autor, pero este incluído por no poemario Cabe en follas, que permaneceu inédito xunto con Avicedo hai poucos anos, ata 2008, cando empezamos a facer a grande homenaxe para Vitoriano Tairo. E hoxe podemos ver na página 177 do volume Avicedo, Cabe en follas, publicado por Editorial Follas Novas en 2008 en edición de Armando Requeixo, que respectou o manuscrito onde carece de título e ten o primeiro verso cambiado, di Na ría adorzada. A segunda obra anunciada titúlase Río arriba, río abaixo e versa sobre un poema sen título que, por tal motivo, adoita ser citado por o seu primeiro verso, por o cristal do río. Apareceu por vez primeira no número 1 da efémera revista santiaguesa Maruxa, o 1 de abril de 1917.
Máis tarde, o autor incluiría na páxina 50 do poemario Aprente, versos galegos, publicado en 1922, día así. Polo cristal do río, unha barca subía, a esperanza bogaba ao son dunha cantiga, río arriba, río arriba. Polo cristal do río, a barca vai voltando e o desengano boga ao triste son dun canto, río abaixo, río abaixo. Cedo agora a palabra a Xavier Groba, vello coñecido do IEN, pola ampla colaboración entre esta entidade e o Clube Espeleolóxico Mouso, no que se integra, e ademais é veciño, pois imparte aulas de música no Instituto de Bayona. Moitas gracias pola vosa atención. Boa tarde a todos, como estamos en familia, escritín aquí un par de cousiñas. Me apetece comentarnos, xa de paso que estamos, así, por exemplo, nada, a miña intervención, moitas gracias, Miguel. Grazas tamén a Oien e a Central Folke por considerarme, e a Alberto por considerarme para a presentación da obra de Alberto Cancela Montes. Eu vou a limitarme a dos aspectos moi breves, se non me lío, que tamén é moi posible, que por un lado é falarvos da editorial, que fai posible este tipo de libros, e por outro lado, o autor, un pouco presentarvos a Alberto. A Central Folke, o Centro Galego de Música Popular, naceu xa fai 25 anos como Conservatorio de Música Tradicional Folke en Lalín. Alí estiveron impartindo aulas e acumulando experiencia ata o ano 2007, en donde se trasladan a Santiago de Compostela. Desde Santiago de Compostela, en 2008 diante, a Central Folke non só afonda na súa experiencia pedagóxica, centrada na formación musical desde o punto de vista da música tradicional, de tradición oral, da música popular tamén, senón tamén da música contemporánea, nomeadamente nas músicas no jazz en concreto, estou pensando, en donde ten un labor fondo, serio, de nivel internacional en moitas das súas facianas. Por caso, por poñernos o caso, levan 25 anos, se non me equivoco, traballando, ou 23, traballando coa zanfona, con un festival de grande predicamento a nivel internacional que desde a edición do ano pasado, deste ano pasado, faise en Arzúas, non me lembra ahora mal, antes facíase en Rianxo, este ano en Arzúa, e pois é un evento a nivel de zanfonistas de todo o mundo, dende Australia, Estados Unidos, a toda Europa, nun instrumento, como sabedes, de gran predicamento da nosa tradición musical, e que hoxe en día goza de unha gran saúde, entre outras cousas, pois como os profesores que traballan na Central Folke, os investigadores que traballan na Central Folke para esta materia. A Central Folke non somente se dedica ao ensino da música tradicional, senón que tamén funcionan como promotores e organizadores de eventos musicales. Seguir máis longe, todos os que disfrutades do gran do Jazz Migrant, pois Jazz Migrant está organizado desde fai moitos anos pola Central Folke, e hai outros eventos, non? Donde colaboramos os do Clube Espeleolóxico Mouso, como dixo Miguel, que o Miguel, sabedes que aprendí a relación co Val Miñor e co IEN en concreto, pois ven desa actividade dos colegas do Clube Espeleolóxico Mouso. Pois traballamos coa Central Folke desde fai uns anos nun proxecto moi chulo que é o rupestre sonoro, relacionado con pedras que falan, pedras que teñen sonos asociados,
donde de momento así a nosa cabeza máis visible o Festival Fechino, porque se celebra en Fecha, unha pequena parroquia do mundo rural de Santiago de Compostela, fermosísima, parece que estás nos Alcares, no Laurel, estás ali a 10 km da catedral, non? E non somente iso, é dicir, a Central Folk ten unha actividade editorial loubable non solamente polo esforzo que, como sabedes, todos os que estades aquí, significa a edición dun libro, senón que pola calidade tanto física, material dos libros, unha calidad de impresión elevadísima, excelente, de encuadernación, un cuidado editorial. Cada un destes libros ten normalmente 12-15 revisións do texto, das fotografías, e con unha gran variedade, porque ten abertas distintas coleccións, non? Para non liarme, pois as coleccións tedes ali na mesa da vosa disposición, pois libros de discos de todas as coleccións que teñen abertas, pero así, por mencionarnos as máis conocidas, unha delas é a Chave Mestra. A Chave Mestra está dedicada ao mundo da tradición oral, e así, entre os últimos éxitos, pois a Pandereteiras de Nens, de Beatriz Busto, unha musicóloga, antropóloga e musicóloga galega que o está petando con este libro en concreto, pero tamén coa súa tese doctoral onde fai unha revisión do que é o galeguismo no mundo do franquismo e do novo. Este libro das Pandereteiras de Nens pois non está editado este ano, que podíades decir vos, aproveitando o Día das Letras. No, este libro saiu editado no 2023 ou 2024, como moi tardar, creo que foi no 2024, para non mentirvos, antes de que se supese nada das letras galegas, dedicadas entre outras personificacións ás Pandereteiras de Nens. É un libro boísimo, porque se fai unhas preguntas moi interesantes sobre non solamente as Pandereteiras de Nens, senón todo o mundo das cantareiras. E a última edición deste ano, sí, ten este libro escasamente un mes, dedicado a outras pandereteiras, outras cantareiras, se queredes, que son as tocadoras do Val do Dubra, un libro editado conjuntamente por David Fontán, Lucía Santiago e Carlos Rey, un dos grandes folcloristas da música dos anos 70, 80, tamén con unha calidade sempre maravillosa, tanto a nivel textual como gráfico, e todos eles, esta colección se caracteriza porque ten as grabacións orixinais, música dura, heavy. Isto é heavy metal duro, porque non é tan subidas, son as bellas de verdade. E iso, por moito que se queira popularizar, é como a poesía, é de minorías. Pouca xente conoce que aguanta media hora de bellas cantando como cantaban activamente, a non ser que sean profesionais da madeira. Bueno, tamén teño o gusto de ter colaborado coa Central Folk con 3 libros, na colección da Central Folk. Este, por exemplo, é do Antonio Fraguas, a Memoria Musical de Cotobade, onde fixen unha colaboración con Sergio de la Osa, un gran musicólogo, amigo e colega, pois sobre o legado de Antonio Fraguas, pero ampliado a todo o concello de Cotobade. Bueno, en fin, tamén un libro como de Gustav Heinesen, que ven a hacer descubrir xunto co editor, que está aquí hoxe presente, con Almuña, con Chito. Gustav Heinesen, un antropólogo de fama internacional por os seus estudos sobre a bruxería, a Santa Inquisición tamén, a Inquisición Española, danés, que estuvo por aquí nos anos 60, traballando na zona de Ordes, máis ben, e que tamén tiven o privilexio de traballar con eles. Pero centrándonos, a colección onde edita Alberto Montes Cancela Montes, Alberto, o libro sobre Luis Taibo, é unha colección algo distinta que esta que tedes aquí, onde está o libro, onde é o número 2 da colección, que ten unha segunda vertiente, que é a música non só de tradición oral, sino a música popular, é dicir, a música urbana, por así decirlo, coros, orfeóns, compositores, se queredes a medio camiño entre a música tradicional que sirve de inspiración e a música urbana
pois dos ateneos, dos liceos, dos teatros, dos cafés, diso dos coros, do mundo dos compositores. Van dous libros, un dedicado a José Castro González, máis conocido como Chané, un compositor fundamental da historia da música galega, que naceu en 1856 e morreu en 1917, se le memoria porque está na contracapa, está escrito aquí, teño chuletas justo aquí, pero bueno, é un dos grandes, Chané, con partituras memorables e un libro ademais que coincide a ser a casualidade que tamén participou Alberto como coautor, en este caso con Sisto González Echevendía, que é un libro na mesma línea da editorial Folque, con un aparato gráfico extraordinario, con uns textos moi revisados, moi traballados, e con partituras sempre, igual que os da Chave Mestra, tamén teñen as súas transcripcións musicais, en este caso non son partituras académicas, sino que son transcripcións musicais a un nivel elevadísimo. Ten en conta que esta colección foi louvada por os máximos folcloristas españois. Non hai unha colección igual en toda España, se quixera. E no mundo, moi poucas. Van polos 23 volumes sobre música tradicional e esta, bueno, é un pouco menos numerosa, pero non con menos calidade. Xa nos centramos no último libro desta colección, que é o dedicado a Luis Taibo. E aproveito para presentarnos brevemente a Alberto, porque tampouco vamos a entrar en moitas fonduras, porque se resume dicindo que se trata de un das... Iba a decir promesa, pero non é verdade, non é promesa, é unha realidade. Digo promesa porque nos levamos unha xeración de diferencia, pero compartimos moitas cousas. Os dous somos profesores de música, os dous somos musicólogos, os dous nos formamos inicialmente no mundo do magisterio, que se decía na miña época, na época del SAE diplomado en educación musical, esa son da época de que ainda existía o magisterio, pero temos esa primeira aproximación á nosa profesión desde o punto de vista de obrero da educación, vaya, non é que sexamos musicólogos e despois profes, o primeiro somos profes, e a nosa especialización é a musicoloxía. E os dous compartimos, ademais, que estudamos nunha das escolas máis exixentes, xa que sufrimos, non vamos a presumir disso, agora que xa pasou o tempo, unha das escolas máis exixentes da musicoloxía española, que é a Facultade de Musicoloxía de Xeografía e Historia, a especialidade de musicoloxía na Universidade de Oviedo. Na miña época era durísimo, penso que quedei traumatizada na sala de dignidade, penso que es 4 da tarde, veos. E na época del tamén era durísima, pero tivemos a fortuna de ter unha formación excelente. Eran moi duros os profes, era unha educación moi exigente na musicoloxía, pero o resultado é que fixaremos colegas nosos musicólogos da Facultade de Oviedo, que hoxe en día teñen unha reputación elevada en Galicia. Podíamos mencionar a Marusa Baliñas, por exemplo, que é a directora de Mundo Clásico, que é unha das revistas españolas de música, pero clásico, non música erudita, música académica máis reputadas de Europa, dedicada a intérpretes, compositores, o mundo clásico, ¿no? Como ben dice. Estudiou en Oviedo. Tamén estudiou en Oviedo a súa irmán, Beatriz Montes Cancela, que tamén é musicóloga, que tamén é mestra, e tamén ten un traballo espléndido sobre a banda municipal de Santiago de Compostela, ou sobre o jazz en Compostela, tamén, por irmán. Pero tamén está, por exemplo, Luis Costa Vázquez Mariño, que é o actual catedrático de musicoloxía do Conservatorio Superior de Música de Vigo. Foi durante moitos anos o director do Conservatorio de Pontevedra. Luis. Tamén Miguel Pérez Lorenzo, autor de obras fundamentais do mundo da gaita, como é o libro que se fixo sobre Mosena, sobre Aiteiro, sobre os morenos de Lavadones. Tamén temos a Luis Alonso Monteagudo, que tamén
traballa no Conservatorio de Santiago, Pina Lalén, que falábamos antes dela, que foi profesora na Universidade de Santiago de Compostela, por citar algúns dos que procedemos desta escola nun mundo da musicoloxía que, bueno, preparando a charla de hoxe, empecé a facer así un listado de colegas da musicoloxía. Cantareiras haberá moitas, pero musicólogos tamén empezamos a ser xa unha pequena praga. Pero unha pequena praga, profesionalmente, penso que Alberto coincidirá comigo, que a diferencia do, que me perdona aquí se hai algún arqueólogo, non vamos ben. Falas con un e non tipifica os outros, sabes? Mais ben ao contrario, dices o último libro de tal, o sea, non temos esa, debe ser que non temos a Dirección Xeral de Patrimonio pasa absolutamente de nós, non hai contratos para escalar nada e entón, pois, non hai competencia económica. Eso é Bueno, sí, claro, somos menos que arqueólogos, pero tranquilamente haberá uns 30 colegas que teñen obra musicolóxica, non que teñen os estudos, que despois podes non dedicarte á investigación, non? Pero sí que teñan publicacións de alcance, porque, fixadevos, pois non sei, aquí no Valle del Muñor, por exemplo, Javier Jurado, que é andaluz de nacemento, pero galego de adopción, Javier Jurado vive en Varedo, e é o editor de Dos Cordas, de unha obra de apoio musicolóxico, el mesmo como musicólogo moi poderosa. Aquí mesmo no Valmillor tamén temos de veciño a Sain Estevez, que ainda estivo fai pouco colaborando co IEN, pero despois en Galicia hai xente que está traballando, por exemplo, en Madrid, no FESI, como Laura Touriñán Morandeira, con un nivel enorme. Soanxil López, que tiene, historiador en Oviedo, eu que sei, Alejo Moedo, que ven no mundo do piano tamén ten a súa actividade musicolóxica. É dicir, que somos unha tribu, pero sí, non somos tantos como os arqueólogos. Seremos o xa con Alberto, simplemente recomendando o seu libro por esa doble calidade, non? Por un lado, é un traballo revolucionario, porque redescubre pon no sitio que penso que de momento se merece. Digo de momento porque, como él mesmo insistiu na presentación en Santiago, Luis Taibo merece máis, pero pon no seu sitio, descúbrenos a Luis Taibo, non solamente o músico, o compositor, senón a persoa, o médico, o emigrante, coa calidade desa musicoloxía de excelencia, e, por outro lado, coa pedagogía que consigue que o libro sexa fácil de ler. Que te posa ler o libro, chegas á parte técnica, vamos a decirlo así, ¿no? Que xa podes aí facer unha paradinha, dunha forma atractiva e que pode animar a moitas persoas que o mellor encontran a musicología como algo moi extraño, ¿no? A animarse pois a ler outro tipo de bibliografía sobre a música galega que penso que merece a pena como é o libro de Alberto, con que sabes de iso. Gracias. Muchas gracias, Miguel Ángel, muchas gracias tamén a Xavier por a presentación, gracias a todos por vir. Bueno, este libro, como estaba ben dixeron os compañeros de mesa, é un libro moi especial para mí, no que levo traballando moitísimos anos, 15 anos, nos que levo traballando alrededor de esta figura. Nestes 15 anos pasaron moitas cousas, non só tuve a sorte de publicar o libro de Chané, que, como dixo Xavier, con autoría, pasou unha tese de doutorado do medio tamén, pero sempre a figura de Luis Taibo sempre andivo por aí rondando. De feito, en 2017 recuperamos a súa suite sinfónica galaica, que foi interpretada pola Real Filarmonía de Galicia na Festa da Ascensión, o sea, a semana que ven para 7 anos, que foi dedicada por os acordes precisamente, que comentaba. Na Filarmonía traballa María del Carmen, que tamén é colega musicóloga. Sí, sí.
Bueno, en definitiva, vale, bueno, Luís Taibo é unha figura fundamental na historia da música en Galicia. Representa un paso de transición dende aqueles músicos que iniciaron o seu camiño cara a música folclórica galega, como a todos nos sonarán Juan Montes, Pascual Veiga, incluso José Castro Sané, pero Taibo vai un pasiño máis alá, vai un paso máis alá, levando a música académica galega a novos lugares, non? Engadindo un acento moi persoal. Previamente a este traballo sobre Luís Taibo había algunhas informacións, pero eran moi vagas e pouco concisas. Comezamos a observar que no resto da península, mayormente en México, as súas obras circularon por diferentes agrupacións moi notables, incluso persoalmente se atopaba vinculado a persoas moi importantes do panorama musical mexicano. Luís Taibo naceu en 1877 no número 6 da Praza das Praterías, a Casa do Cabildo, xusto ao mesmo que a catedral. Precisamente estivo moi ligado á institución eclesiástica nos primeiros anos da súa vida, xa que con tan só 7 anos ingresou como neno de coro na catedral, ás ordes do mestre de capela Juan Trallero, que foi o seu primeiro gran mestre, o que ele lle guardaba un cariño moi especial. Posteriormente ingresou no seminario para estudiar a carreira eclesiástica, pero que non chegou a concluir, xa que desviou, digamos, o seu interese cara a medicina, que foi a carreira de estudio da Universidade de Santiago. Durante eses anos de formación, Taibo foi un importante valor na vida cultural compostelana, onde xa comezan a destacar como pianista. Comeza a compartir atril con outros músicos da cidade, como José Gómez Curros, Enrique Lenz ou Manuel Valverde. Incluso comezou a colaborar, non sei, por exemplo, na orquestina que tiña Valverde, no seu sexteto. Tamén nestes anos entrou no universo do coralismo, que con seguridade formou parte dun orfeón que estivo organizado no seminario, ás ordes do seu outro mestre, Santiago Tafal. E tamén foi director do Orfeón Vasco Navarro, que temos unha fotografía aí, que estaba formado por estudiantes da universidade que proviñan do País Vasco ou de Navarra. Tamén nestes anos se produce unha activación da súa faceta como compositor. Comeza a acadar premios en importantes certames de composición, que son os que primeiro lle dan así como un impulso para seguir compoñendo. As súas primeiras obras máis relevantes son, por exemplo, A despedida do emigrante, Cantan os galos, Como chove o miudiño, valéndose de textos da súa gran musa literaria, Rosalía de Castro. Se vos parece, podemos preparar un pouco para escoitar alguna cousiña que non só se xa falar. Vamos escoitar un fragmento dunha obra que se chama Cantan os galos, que está interpretada por la Coral Polifónica Eleco, dirixida por Rodrigo de Santiago, unha grabación de 1967, unha grabación moi antigua, co cal imos escoitar como ese ruido, non? Vamos a ver. Vai sonar moi baixiño porque non temos moito son aquí, pero a ver se... Esta é unha obra coral, unha obra que foi as súas primeiras experiencias como compositor, foron como pianista, e moitas delas foron adaptadas tamén ao mundo coral. En 1903, a Casa de Música Gañoto Berea, na Coruña, interésase por 3 obras súas, a Mariñeira para piano a troula, o Nocturno Noites de Bram para canto e piano con texto de Aurelio Ribalta, e Como chove miudiño tamén para canto e piano con letras de Rosalía. Tamén nestes anos, como estudiante, comeza a publicar
publicar unha serie de artigos literarios de carácter narrativo e costumista en diferentes diarios locais que foron reproducidos tamén en diarios cataláns ou da comunidade galega en Latinoamérica. Naquela activa vida estudiantil compostelá coincidiu con algunhas das máis importantes figuras do ámbito da política cultural galega, o cal fai florecer a súa conciencia galega. Por exemplo, con Manuel Luis, con Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, con quen mantivo unha relación de amizade que perdurou durante longos anos, forzada nas aulas de medicina, todos estudaron a carreira. Tamén mantivo relación con moitos dos membros do Comité Regionalista, Comité Central Regionalista organizado en Compostela en 1890, como orientaba Miguel Anxo, como por exemplo con Aurelio Ribalta, con Salvador Cabeza de León, Juan García Caballero, Eladio Berrido Arce ou Enrique Lenz, pianista tamén. Isto influi directamente na súa obra compositiva, evidenciando esa proximidade por Rosalía de Castro. De feito, a etapa de formación de Taibo coincide no tempo co desenvolvemento do regionalismo. Sabemos que existiu un acto consciente de mitificación da imaxe de Rosalía de Castro, empregada polo diario regionalista prácticamente desde o seu falecemento en 1895. É artellado polo propio Manuel Munguía, o seu cónigo. O obxecto primordial era vincular a figura de Rosalía ao renacemento da identidade galega. Isto tivo moito calado na sociedade e influiu en persoas como Luis Taibo ou como o seu irmán Victoriano. En 1908, tras 2 anos de fluctuación laboral, Luis Taibo toma a decisión de poñer terra de por medio emprende a súa viaxe cara a México, onde establecerá definitivamente a súa residencia. Asiña encaixou na sociedade galega e española residentes en México. Durante moitos anos estivo vinculado ao Sanatorio Español de Cidade de México, foi médico agregado da Embaixada Española, dirixiu a Cruz Vermella mexicana e tamén tivo unha clínica privada. A súa posición social levou a manter relación con importantes persoeiros. Chegou a viaxar por múltiples clínicas de todo o mundo, Estados Unidos, do Reino Unido, de Francia, de España, digamos que para estar a última dos avances médicos. Aos poucos anos de establecerse en México, retoma a súa faceta como compositor e comezan a aparecer novas obras, non? O himno Deus Fratresque Galicia, que foi encargado polo Comité Compostelán, en 1917 a Suite Sinfónica Galaica, que foi estreada en 1921 pola Orquesta Sinfónica de Guadalajara, dirixida por Amador Juárez. Cara en 1917 tamén crea unha zarzuela co galego Nanda Llariz, Alfredo Nanda Llariz, que se chama O Pé do Muiño, que foi estrenada na Habana en 1919. Tamén, cara en 1919, compón unha obra que originalmente foi para piano, pero que levou a orquestra e a sexteto, que se chama Serenata Española, e que tamén foi interpretada pola Orquesta Sinfónica de Guadalajara. Se vos parece, podemos escutar un fragmento da Suite Galaica, esta obra que compuxo alá por 1917, e esta é unha grabación de 1953, interpretada en Buenos Aires pola Orquesta Sinfónica de Radio do Estado, dirixida por Washington Castro, que era un director de ascendencia galega.
temos que imaginar. Con unha pincelada do que está, temos que imaginar un poquinho, pero esta obra é unha obra, como digo, que está composta alrededor de 1917. Bueno, consideramos que é unha das primeiras obras galegas, digamos, con unha inspiración galega, con un lenguaxe puramente sinfónico. Nese ano tamén está en Argentina Andrés Gaos, compoñendo a súa sinfonía número 2, que se chama As Montañas de Galicia, que vai moito nesa liga tamén. Bueno, non dixe nada, pero se alguén me quere interrumpir en algún momento por aclarar algo que sea, sentido vos dices, A Galicia retornou en dúas ocasións, en 1919 e en 1920, e comezou a entrar en contacto con importantes figuras da sociedade galega, como por exemplo Antón Vilar Ponte, que foi o principal impulsor e presidente das Irmandades da Fala. O seu repertorio aquí quedou relegado ao ámbito das corais. As súas obras que prevaleceron foron obras de xuventude, como Despedida de Migrante, como Chorimiduiño, Cantante de Galicia, Cantan os Galos, con texto de Rosario de Castro. E precisamente por iso decide reelaboralas, non? E consideraba que eran obras de xuventude, como que non prefería como facer unha revisión delas. E ademais engadiu outras, como por exemplo A Morte del Poeta ou Madrigalesca. Desde a súa marcha de Santiago, a relación co seu irmán Victoriano non pasou por o seu mellor momento. Incluso creemos que na primeira viaxe que fai en 1919 non chegarían a verse. Ainda que xa a partir da década de 1940 a relación estreitase. De feito, durante o desterro que sufriu Victoriano a Valladolid, que estivo suspendido do entrego solo, Luís enviaba cartos á familia. Ambos, como antes añadiu Miguel, colaboraron en dúas obras, Río Arriba, Río Abajo e Boume. En México, o seu estilo mudou notablemente. Foi que de transfigurar todas as súas inquedanzas polo estudo da tradición musical galega, recibindo e asumindo influencias da música mexicana. Tras somerserse na composición coral e planear brevemente pola sinfónica, a partir da década de 1920 aborda a composición de música de cámara, o que ele mesmo consideraba que era a súa verdadeira especialidade. Isto foi gracias a que entrou en contacto con José Roca Bruna, que foi un músico catalán líder da Sociedade de Música de Cámara de México. De feito, esta agrupación estreou a grande parte da obra de música de cámara de Luís, como por exemplo a Súa Romántica, dous dos seus 3 cuartetos de corda ou as célticas 1 e 2. Desa influencia pola vanguarda musical bota dado a conta esta obra que se chama Campanas de Bastavalles, sobre un texto de Rosario de Castro, que foi editada pola empresa barcelonesa Casa Moza, que escutaremos un fragmento, se vos parece ben, nunha grabación de 1977 de María Uriz e María Luisa Cortázar.
además está moi influenciada polo impresionismo francés, que nesa época en México estaba como moi bollante, non? Por moitos dos compositores. México foi un dos países máis importantes na recepción de exiliados republicanos durante a Guerra Civil Española. De feito, ocupa o segundo lugar tras Francia. Ademais, a política neste país, nestes términos, foi tratar de captar ao maior número de científicos, artistas e intelectuais, entre os que se atopaban, por exemplo, Rodolfo Halter, Adolfo Salazar, Rita Luga, Rosa García Scott, os galegos Baligay e Jesús Domingo. Foron acollidas por as máis prestixiosas organizacións do país e pasaron a formar parte do seu espectro cultural. Desde mediados da década de 1910 comezou a surgir a música nacionalista naquele país, potenciada maiormente polo compositor Manuel Ponce, que foi mestre de Carlos Chávez, e con Ponce mantivo un estreito contacto. Durante as 3 décadas previas ao desembarco destes músicos en México, Luis Taibo acadou un auténtico fito para a música galega, ao conseguir integrar moitas das súas obras no panorama musical mexicano e faino sen ter un espello no que mirarse. É dicir, el solo xa abriu o camiño na súa música. Ese camiño podría haberse favorecido precisamente por esa apertura lograda por estes novos músicos que chegaron, pero isto non chegaría a concretarse debido a que a súa vida cambia radicalmente nos derradeiros anos da década de 1930, xa que comezou a sufrir certos problemas de saúde, que ano tras ano non fixeron máis que empeorar e obrigaron a estar postrado nunha cama do hospital, no mesmo hospital onde tantos anos estivo desenvolvendo a súa carreira. Consideramos que ese é o principal motivo polo que Luis Taibo é un dos tantos nomes que permanecen nos que tenemos. Digamos que a historiografía referida á música española en México centrouse durante a Guerra Civil e os anos da posguerra. O anterior quedou soterrado completamente. Tras unha longa enfermidade, en 1954 faleceu e foi trasladado ao Panteón Español, onde hoxe descansan os seus restos mortais, coberto pola bandeira de Galicia, pero sen ningún tipo de identificación, pasando completamente desapercibido. Creemos que é un xusto desenlace para unha vida tan extraordinaria. Este libro que os iremos a presentar está dividido en 4 partes. Ademais, esta parte biográfica que máis ou menos vos fundían así un pouquinho, temos todas as obras, incluímos un catálogo completo, situámonos no momento de composición, de estrea, interpretacións e tamén sinalamos o arquivo onde existe no caso de que se recuperara. Tamén temos un apartado denominado Personalia, que contén a árbore genealóxica e unhas notas biográficas sobre os familiares, en que está o seu irmán Victoriano e o outro dos seus irmáns José, que foi tamén mestre e foi alcalde de Bande, na localidade de Bande, en Ourense. De feito, en Bande hai unha rúa que se chama Mestre Taibo. E outras figuras tamén que influíron na súa vida. O libro péchase coa coda, onde incluímos algunhas partituras, unha relación das grabacións das súas obras, textos, relatos e artigos da súa autoría, tanto da etapa compostela como da mexicana. E tamén o epistolario, maiormente ao seu irmán Victoriano ou Antón Vilalpón. Para finalizar, quisiera agradecer a Central Folk, especialmente a Ramón Muiña, por o cal sen a súa axuda isto sería hoxe imposible este libro. A familia de Luis Taibo, a Rubén, a Gloria, a Fuco, por a súa generosidade, por permitir o acceso a toda a documentación de forma totalmente altruista e generosa. Agradezo a vosa presencia, a vosa atención e espero que disfrutedes do libro tanto como eu escribindo. Muchas gracias a todos. Quenes foron os pais, o pai e a nai desta familia de Luis, de Victoriano? Pois mira, porque venlle esa unha familia culta, porque se ve, se lle ven xa neses anos, nos anos nos que a familia se está conformando, non? Digamos que Francisco, o pai, había casado por
que había casado unha muller que faleceu, casou por segundas nupcias. Era unha familia de artesanos. Ele, de feito, o seu fillo, o primeiro fillo, primogénito, Antonio, tamén foi artesano, morreu moi novo, pero entendo que seguindo como astillo un pouco da familia. Que pasa? Que neses anos, digamos que a súa vida cambia porque, bueno, económicamente pues, empezan a posicionarse mellor, digamos que socialmente, vense favorecidos tamén por montar unha especie de fonda, sí, de casa de comidas, así en Compostela. Entón, socialmente, crecen. De feito, o primeiro fillo foi artesán, pero os tres seguintes, estamos falando de fillos varóns, porque, bueno, xa sabemos que nesa época as mulleres non tiñan as mesmas posibilidades, son universitarios xa. Digamos que hai un proceso aí, non, da familia de cambio, non? Neses anos. Por eso, no que entendo que as inquedanzas musicais existían, claro que existían as inquedanzas musicais porque con 7 anos leva o neno a un maestro de capela, digamos que tería unhas boas aptitudes, non, musicais, unhas boas calidades musicais, e leva a igrexa. Luís con 10 anos está dando recitais de piano e con 7 había ingresado como neno de coro, co cal, bueno, tiña que haber eso, na familia tiña que haber unhas inquedanzas musicais, non cabe duda, pero coincidiu que un neno que empeza a despuntar, non? Entendo que... Dígame. Penso eu que o mellor estaría ben que comentarse un pouco as sospeitas de, bueno, que pasou co seu legado musical, epistolar, bibliográfico, non tivo descendencia directa e non chegou a enviar as súas pertencias a Galicia, non? Sí, eso dá para casi para unha novela, non? Esa parte, vamos a ver, bueno, desde que estivo en México, non? Penso que cando empezou a enfermar, Victoriano, o seu irmán, comezou a preocuparse por o legado dele. Entón, lle pide que envíe algunhas obras e tal, de feito enviou algunhas cousas, pero, bueno, por exemplo, as que enviou están incompletas. Bueno, el mesmo, entendo que as envía incompletas. Bueno, non incompletas, senón envía, para que nos entendamos, por exemplo, dos dous cuartetos Céltica envía o guión do director. Que iso é algo que non é interpretable, porque o guión do director é un resumo da partitura. E a ele piden que envíe unhas obras, envía esas, pero, bueno, supoño que non tiña esperanza de que foran interpretadas aquí en Galicia. Bueno, entón, avanzando, a medida que el vai enfermando, chega un momento que abandona o seu fogar, non? Porque ele está ingresado no hospital e deixa a súa casa. Entón, todas as súas pertenencias as ten o que é o seu, bueno, representante, albacea, non sei como dizer, amigo personal tamén, que se chama Pedro García, que tiña unha empresa, era como representante de viños e demais, non? Entón, esa persona ten físicamente o seu legado, porque así o fai saber a familia e tal. Entón, cando, bueno, pues, pouco vai cada vez a peor, el non chega a enviar nada, é verdad que, imaginémonos, os últimos 15 anos da súa vida enfermo, sen poder traballar, por moi bollante económicamente que lle fora a vida, pois, bueno, todo, claro, además a preocupación por non saber cando acaba, non? Porque, claro, o sea, por non saber que vas a mellorar, se vas a poder, non? Trata de regresar na unha ocasión, nos últimos anos, incluso os meses antes de morrer, o propio padroado de Cultura Galega lle merca o billete, o sea, lle merca o billete para poder ver, pero, bueno, xa unha enfermidade xa que foi a peor e acabou morrendo.
Entón, a partir de aí, comeza unha batalla por parte de Victoriano, do seu irmán, por recuperar o seu arquivo. Falábamos antes con Lorenzo de Gloria, que ele tivo unha... penso que aí foi listo, non? Porque no seu... na súa... bueno, sí, no que ele deixou, non? Non sabe a palabra. A herencia, gracias, me viña a palabra, perdón. Na súa herencia nomeou herdeiros a Pedro García e a 2 fillos dele. E a Victoriano como heredero universal e demais, non? Por que o deixou? Pois para que lle fixera o favor. Entendo que foi para que bueno, pois que eu che estou dando algo, pero ti completa, non? Que é enviar a documentación, ademais Victoriano, bueno, por iniciativa dele, nomeouse membro da Academia Galega, co que implicaba que tiña que depositar a obra, unha copia da obra da Academia, co cal asegurabanse un pouquinho de que a obra iba para a Academia. Pero bueno, desde que faleceu Luís, hai unha correspondencia entre Pedro García e Victoriano, no que sí, vale, solucioname, por favor, envíame, entón sí, vemos que hai como pasos, hai unha parte económica que se soluciona e demais, pero non me enviaba a documentación. Nun momento determinado, este señor deixa de contestar as cartas, retoma anos máis tarde, excusándose que había estado enfermo, que non podía, que tenía problemas de saúde, que non podía contestar. Pois, poucas cartas despois deixa de contestar. Pois, bueno, non sabemos se faleceu, bueno, é difícil saber, pero xa máis se recuperou esa parte do arquivo. Esa parte que, como decimos, estaba guardada, alguén a tiña físicamente, non? Alguén a tiña físicamente e non chegou a depositarse en ningún sitio que sepamos, ni nada. Entón, claro, esa é, bueno, digamos que a mago que nos quedou, non? Todo isto, non? Non sei se entendí ben. Todo o legado del colleu ese amigo Pedro. Tivo correspondencia con Victoriano, rompeuse, pararon de ter esa correspondencia, posiblemente Pedro morreu, e non se sabe que pasou. Pois eu penso que hai unha posibilidade. O sea, crear un premio para recuperar eso. O sea, que alguén, porque a mellor eso está en mans de coleccionistas, de xente que o queimouse, non se sabe. É difícil de saber. O sea, non temos a certeza de que se hubiera perdido. O sea, porque non temos ningún indicio que nos diga que eso todo se queimou. Entón, xa está. Non hai nada que facer. Eso non o temos. Pero é certo que, claro, como cando un empeza a investigar, se un investiga a taibo, o peligro, xa se vai guiando. Pero buscar a Pedro García en México é complicado, non? O sea, porque Pedro García, cantos Garcías podrá haber, non? Bueno, é difícil. O sea, sabemos que por parte da familia, nun momento determinado, como dos últimos recursos que tiñan unha familiares na Habana, se non me lembro mal, foron a buscar a este señor a México físicamente. Estamos a falar dos anos 60, por aí, imagino. Pero non chegaron a topalo ni nada. É dicir, que aí a familia estivo moi feito o último paso que deron, que foi de Gloria, interpuxo unha denuncia, denunciou a este señor no Ministerio de Exteriores español, para que a ver se conseguía que o goberno interceder. Pero isto xa foi nos anos, non me lembro agora, pero nos 70 ou millón, xa había pasado casi 20 anos, penso que xa... Mas que a Pedro hai que buscar os títulos das obras. Se a mellor, se hai unha lista con todo o que había. Pero é verdad que a conciencia de recuperar daquela época non é a que hai agora. Entón,
E sobre todo o que falaba de que pasou en México. En México se solapou, digamos que eu estou convencido de que se Caigo non houbera enfermado nesa época e houbera coincidido con esa etapa de esplendor de cando este grupo de músicos exiliados republicanos se trasladaron a México, si ele houbera seguido estando no ambiente social no que se movía, que era os mellores músicos e artistas, seguramente hoxe sería máis reconhecido, porque sería un nome máis no que aparecería nos libros seguramente, e ao mellor houbéramos podido recuperar a súa obra, pero é como que a súa vida foi esmorecendo ata o enterro foron os seus amigos, poucos que había ali e xa está. Dende os anos 30 ata os anos 37, 38, ata o ano 54 que morreu, ele desapareceu por completo da vida pública, por decirlo así. Muy complicado. Bueno, non tende nada que... Felicidades por lo menos conservar. Bueno, sí. Gracias.